A perseverancia de Loaira Pérez, unha moza veciña do lugar da Lomba, e o seu afán por poñer en marcha a súa propia empresa, coas dificultades que isto conleva hoxe en día, e máis no rural, ten xa recompensa, coa inauguración do seu obradoiro de cerámica As Raposiñas, o primeiro taller destas características existentes na comarca do Barbanza, que forma parte ademais da marca Artesanía de Galicia. Traballamos pezas de grés e esmaltamos a partir de vidrados que facemos nós aquí no Obradoiro. Sempre estamos metendo materiais novos para facer integrar novos materiais do entorno nas nosas pezas, que sexa o máis sostible posible. Estamos coa nosa primeira colección que se chama Lomba, como a aldea, e traballamos a partir de ideas que, por exemplo, neste caso, pois a horta, o xogo, a casa. A partir de bosquexos de barro e coa axuda dun delineante industrial, deseñan digitalmente as pezas definitivas, que despois da súa impresión en 3D e plá, levan a xeso. Trátase dun proceso productivo meditado, que leva o seu tempo e que dá lugar a pezas únicas. Cada peza é completamente única, porque según o tipo de pincelada e a reacción no forno deses minerais, pois fai que ningunha peza sexa igual a outra. E iso tamén é unha cousa que valoramos moito, que facemos cousas, que nos consideramos moi especiais. Nos vamos a vender aquí, hai algúns comercios que están interesados e que agora vamos a empezar a levar pezas, e tamén estamos traballando na web, que se está demorando un pouquiño porque igual a estamos facendo con moito cariño, entonces moi pouquiño a pouco, e tamén con algún cociñeiro estuvemos pois vendo que podíamos, o que a lle interesaba, o que podíamos facer nós. O espazo será inaugurado oficialmente o próximo sábado ás 6 da tarde, nun acto o que ademais da veciñanza están convidadas tamén diversas autoridades, as que agardan poder ensinarlle todo o seu traballo.